O mal tempo con forte vento e chuvia durante prácticamente toda a xornada do sábado non impediu o bo desenvolvemento das distintas probas incluídas nos campeonatos de España de duatlón por equipos e de relevos. O sábado desenvolveronse as competicións de primeira e segunda división. Na primeira das probas, dominio absoluto do Diablillos de Rivas Mar de Pulpí, na categoría masculina, e o Cidade Lugo Fluvial, na categoría feminina. Por detrás de Diablillos, na segunda praza, o Montilla Córdoba Triatlón, e en terceira posición o Triatlón Prat 1994. En canto a féminas, seguiron as luguesas o Triatlón Clavería de Móstoles e o Diablillos Rivas Mar de Pulpí. En segunda división, as primeiras posicións foron para o Náutico de Narón, en categoría feminina, e o Triatlón Clavería Móstoles, en categoría masculina. Completaron o podio feminino en segunda división o Saltoki Trideac e o Arcade Inforhouse Santiago. Na categoría masculina en segunda posición o Ecosport Alcobendas e de terceiro Casmán Triatlón Albacete. Xa na xornada do domingo tocou o turno a terceira división, con vitoria do Triatlón Santander en categoría feminina e o Flor de Triatlón en homes. Ascenden a segundo North Post Limits o Talavera Training e o Triatlón Mar de Vigo en mulleres, e o Arena Alicante o Deporama Joven en Triatlón Soriano e o Triatlón Las Rozas en homes. En canto ao Campeonato de España de duatlón por relevos mixtos, unha proba de nova creación que formará parte do programa olímpico en Tokio 2020, a vitoria foi para o tripenta Terras de Lugo. As irmáns Brea Abreu, Jocelyn e Edimar, xunto a Luis Miguel Velázquez e Fernando Alarza, impuxéronse con autoridade ao resto de equipos. Completaron o podio nesta competición o Diablillos Rivas Mar de Pulpí e o Triatlón Clavería Móstoles. Nas entregas de premios ás distintas categorías participaron os presidentes das Federacións Española e Galega de Triatlón, José Hidalgo e Óscar Surís respectivamente, o alcalde de Boiro, Xoán Xosé Dieste, e a secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez.